Vou ler un fragmento de E Xoel aprendeu a voar, do capítulo 2, titulado Merlo Branco ataca de novo, o primeiro sospeitoso. Xa deran as 12 cando Paco entrou no cuarto. Érguete, dormiñón, vaise xuntar o almorzo co xantar. Como volva túa nai e te tope aínda deitado, vai haber música para os dous. Onde está? Preguntou o rapaz espreguizándose. Onde ha estar? Na clínica, como sempre. Nin sequera un día como hoxe pode estar coa familia. Que faríamos se estivese na casa? Non creo que cambiasen moito as cousas. Vos a falar do voso, a discutir, e eu... Por que me espertas? Nin sequera se pode dormir en paz. Estalou nun berro Xoel. O pai púxose a facerlle cóxegas nunha clara manobra de distracción. E terás ti queixas. És o rapaz máis consentido do mundo. Anda, érguete, que imos agardar e damoslle unha sorpresa. Despois lévovos a comer o tras no larpeiro. Pensei canto che gusta a comida que fan ali. Cala, non fales así. Se mamá te oe, di que non das aprendido. Non dou aprendido o qué? Que temos que comer menos? Ves como non te decatas? O de ir comer fora seguro que tamén se lle ocorre a ela. A ti non che gusta cociñar e ela non ten tempo. Eu refírome a iso de que nos levas. Mamá sempre di que ti non a levas, que vai ela. E o caso é que a min levadesme os dous e eu teño que vos aturar. Pobriño, dixo Paco antes de sair rosmando, estes adolescentes. O de adolescentes sí que o entendía. Tal vez era iso o que quería dicir a palabra da mensaxe de Merlo Branco. Abú, non a recordaba. Non volvera a pensar naquilo. Non tivera tempo. Pasara directamente de dormir a espertar de súpeto cos berros e as cóxegas do pai. Se cadra, non había tal mensaxe. Se cadra, formaba parte do soño que soñara. Un soño ben divertido, lembraba agora. Por iso o amolara tanto que o espertasen. Mais non era quen de recordalo por completo, só imaxes e sensacións. Voaba, era un paxaro, un picapeixe. Mergullábase na auga e saía con aqueles peixes de mazapán que tanto enfastiaran no estómago. Despois xa non. Despois xogaba con eles e guindaba aos lonxe. Nadaba. El mesmo era un daqueles peixes. E o Merlo Branco a voar arredor, a lle chiar aquela palabra que agora non lembraba. Ergueuse por fin e, descalzo, sentouse diante do computador. A mensaxe estaba ali coa palabra de marras, abúlico. E, ademais, outra mensaxe nova. Tampouco esta vez era a de Eunice. Era tamén do Merlo Branco, o misterioso personaxe que reaparecía para continuar con aquela extraña prédica. Moito me sorprendería que aínda non leses a miña mensaxe anterior, porque és un rapaz a un computador pegado. Sei que lle quitas horas ao sono sen que os teus pais se decaten. Mírate aí, en pixama, coas guedellas sobre a cara, sen almorzares sequera. Xoel botou unha rápida ollada arredor. Se cadra alguén puxera ali unha cámara secreta e estaba a espialo, mais pronto desbotou a idea e continuou coa lectura. Neste preciso instante hai millóns de rapaces e rapazas da túa mesma idade loitando por seguiren vivos. A esta hora exactamente hai millares e millares de persoas facendo algo construtivo, medindo as súas forzas nalgún proxecto interesante. E ti... Ordia, xa o teño, pensou Xoel en voz alta. Isto é cousa de Paulo. Paulo, o monitor de actividades extraescolares, estaba empeñado en que os rapaces se apuntasen a un campamento que, dicía, lles sabía ensinar técnicas de supervivencia no campo e outra morea de cousas ben interesantes. Xoel non quería. Sabía que dormir nunha tenda de campaña non era o mesmo que facelo nun leito mol. Tampouco lle chistaba a idea de pasar uns días sen computador e sen consola. E xa non digamos comer de calquera maneira unha comida mal cociñada. Todo iso lle respondera a Paulo, e Paulo, aparentemente, desistira xa. E seguiu coa lectura da mensaxe, imaginando o monitor con máscara de paxaro a teclear mensaxes para os alumnos pouco dispostos a acampar. E ti a esmorecer como unha berza, a te murchar entre as 4 paredes da túa maravillosa casa sen que che dean vida o ar e máis o sol. Non entendo como os teus pais tan intelixentes e cultos eles non se decatan de que tes unha cara de leite fervido que non te lambes. Xoel ergueuse para se mirar no espello. En aquel momento entrou o pai.
Que fas para te duchar e almorzar dunha vez? Diaño de computador. Quen che escribe? Paulo, o monitor, respondeu o rapaz, dando por certo que só era unha sospeita e saindo a escape para o baño. Mentres Paco, en contra do seu declarado principio de respetar a intimidade da correspondencia, leu e seguiu lendo. Seguramente porque lles é máis cómodo terte así, baixo das ás, como a un pito sen plumas. A liberdade é un risco, pero sen ela ninguén medra e se fai adulto. E ti non te rebelas. Eu quero che axudar a facelo. Queres voar comigo? A que se armou. Pero iso aconteceu 14 días máis tarde, cando recomenzaron as clases.